Ola a todos, este é un vídeo dirixido a alumnos do ciclo medio de xestión administrativa, concretamente alumnos do módulo de operacións auxiliares de xestión de tesorería. O vídeo que estamos grabando neste momento refírese á liquidación de contas corrientes polo método hamburgués escalar, concretamente ao tema 9 que aparece no texto de Paraninfo. Ben, o que eu pretendo facer neste momento é diseñar unha folla de cálculo para liquidar contas corrientes por este método, hamburgués escalar. E o que vou facer é crear un modelo de liquidación e a partir dese modelo de liquidación facer sucesivas copias que me permitan ir solucionando os distintos ejercicios que se me podan plantear. Ben, o modelo de liquidación que vamos a facer vai a ser unha folla tal que así, tal como aparece aquí. Vamos a ver, eu sempre sigo o mesmo método para crear este tipo de follas de cálculo, que é generar un fondo homogéneo para toda a folla e a partir de aí crear un marco. Concretamente o marco é este e eu voume a meter os distintos rótulos, etc. Normalmente no meu caso o que faigo é darlle un color de fondo cando se trata de títulos ou de rótulos e deixar sin fondo, cal é o caso destas celdas, aquelas onde vou introducir datos. Ben, o que facemos é crear as distintas opcións que generen o espacio para meter os datos de calquera enunciado de liquidación, de un exercicio de liquidación de conta corriente polo método hamburgués escalar. Así, metemos a data de liquidación, as diferentes comisións de descuberto, mantenimiento, por apunte, etc. Así tamén a retención por IRPF e despois os tipos de interés, tanto o tipo de interés deudor como o tipo de interés acreedor. Este mínimo refiérese á comisión de descuberto. A partir de aquí genero o que va a ser o espacio para introducir os distintos conceptos e a anotación de capitales, sexa polo debe, se se trata de un cargo ou sexa polo haber, se se trata de un abono. Moi importante que nosotros, cando creamos o marco, demos o formato adecuado a cada unha das celdas ou dos rangos. Neste caso, por exemplo, se eu falo da columna de data contable, toda esta columna lle vou a dar formato de celda de fecha, vale? E é moi importante que eu faiga así. Por que? Porque logo, cando a folla opere para facer determinados cálculos, se non temos o formato adecuado, pódenos inducir ou dar devolver un error. Así mesmo, na columna de concepto, obviamente, o formato de celda será de texto. Formato de celda, seleccionamos texto. Na columna de capitales, o formato de celda, tanto para os deudores como para os acreedores, o formato de celda debe de ser formato de número, con dúas posicións decimales e utilizando separadores de miles, que son moi útiles para posteriormente ler as cantidades. O que é a fecha valor, novamente, igual que facíamos con a columna data, pois levará formato de fecha. Formato de fecha. Aceptamos. E os días meteremoslle formato de número, porque operaremos con eles, obviamente, formato de número, e isto, como son enteiros, podemos meter con 0 posicións decimales. 0 posicións decimales. A usar separadores de miles, podemos poñer aínda que non vamos a necesitalo. Os saldos, novamente, igual que ocurre con os capitales, terán que ter formato de número. Formato de número de dúas posicións decimales e usando separador de miles. Na columna dos saldos incluímos
un espacio para poñer si o saldo é deudor ou acreedor. Así poñeremos unha D se se trata de saldo deudor e unha H se se trata de saldo acreedor. E a columna de números novamente poñemos de formato de número, formato de celda número, con dúas posicións decimales e usando o separador de miles. Aceptar. Bueno, a partir de aquí temos creadas as celdas e temos os formatos adecuados, e agora o único que resta é introducir as fórmulas para os cálculos. Ben, a primeira columna son a columna de días, é a primeira columna onde vamos a facer cálculos. Isto será a diferencia entre a fecha valor e a fecha as dúas fechas valores consecutivas, non? É dicir, que será o número de días de permanencia de cada saldo. O saldo, a seguinte fórmula que vamos a introducir dúas columnas, de tal maneira que nunha vamos a poñer o valor absoluto e na outra o que vamos a introducir é se se trata dun saldo deudor ou un saldo acreedor. Para o cálculo do valor absoluto, o saldo determínase por sumas do debe menos as sumas do haber, vale? E vamos a poñelo en valor absoluto, é dicir, sin respectar os signos, todo con signo positivo. Simplemente vamos a utilizar despois esta columna para decidir si ese saldo é deudor ou acreedor, e isto vamos a facer con un condicional donde decimos que si as diferencias da suma do debe é maior que as diferencias das sumas do haber, pois que aquí nos poña D, e si é ao revés, que nos poña H. A partir de aquí generamos os números. Os números obtéñense por o produto dos saldos por os días. Os saldos multiplicados polos días, vale? Si aquí puxo D, metemos o condicional, entonces o saldo vai nos escribir aquí. Si aquí puxo H, entonces o saldo os números, vai a escribir en números acreedores. Aquí temos xa os números e, por último, aquí faceremos a suma dos números deudores e aquí a suma dos números acreedores. Son fechas sencillas, cálculos sencillos. Por último, vamos a meter o cálculo dos tipos de interés. Si son a noso favor, é dicir, a favor do banco, estarán na columna do debe, é dicir, onde o banco nos fai os cargos. Por lo tanto, aquí haberá que introducir unha fórmula. Decir que o cálculo dos intereses faise, no caso das contas corrientes, normalmente aplicando o ano natural. Por tanto, temos a suma dos números dividida polo divisor fixo, considerando ano natural. Si se trata de intereses a su favor, é dicir, a favor do cliente, será un ingreso, por tanto, haberá que calcularlos na columna do haber, figurarán como un ingreso para o cliente. E, novamente, o facemos considerando a suma dos números acreedores multiplicados por o divididos polo divisor fixo, novamente considerando o ano natural. Fijadevos que é utilizando 365 días, vale? A retención do IRPF, pois facémola multiplicando o tipo de retención, o tipo, por os intereses a favor do cliente, e aí procedería a retención. Evidentemente, a retención vai na columna do debe, vai nos cargos. Por qué? Porque é algo que o banco se queda para ingresalo posteriormente na facenda pública ao noso nome, ao nome do cliente. As comisións eu recomendo que se faigan, eu utilizo unhas columnas que aquí teño ocultas para facer cálculos intermedios, sobre todo das comisións, pero recomendo que tal vez nos primeiros exercicios é máis productivo que o alumno calcule estas comisións manualmente.
O Excel permítenos introducir os comentarios das celdas, algo que resulta moi útil para nosotros, porque podemos, por exemplo, no caso das comisións, como é este caso, podemos visualizar que é o que está sobre aquel concepto sobre o que o banco está cobrando, non? Vale, e así introducir na folla todos os comentarios que consideremos oportunos. Ben, pois hasta aquí ven a ser a liquidación, as comisións por descuberto, a comisión por reclamación deudora é a que nos queda, a comisión por apunte e por último o saldo a conta nova. O saldo a conta nova haberá que crealo por diferencias entre o debe e o haber, unha vez que apliquemos todas estas comisións e os repercutamos os intereses que proceda. Decía que eu utilizo unha serie de columnas que agora mesmo teño ocultas para facer cálculos intermedios. Evito así o que en Excel poder supoñer un problema, que son as referencias cruzadas. Vale. Ben, unha vez que temos feito o modelo de folla e diseñado as distintas fórmulas de cálculo, eu o que podo ir facendo é copiando este modelo para introducir os datos dos respectivos exercicios. Eu aquí xa teño algún exemplo. Por exemplo, teño aquí o que é a actividade resolta 9.1, que aparece no libro de texto de Paraninfo na página 175. Esta sería a actividade resolta número 9.1, inspirada neste modelo de liquidación que teño creado. Como vedes, aquí está os datos metidos. Eu teño aquí o extracto bancario, podedes velo, que ven a ser o enunciado da actividade. Ese extracto bancario paso a fecha de liquidación, pero paso previamente ordenado por fecha valor. Isto é moi importante, que recordedes que na liquidación de contas corrientes o paso inicial é ordenar os distintos conceptos por fecha valor. Teño aquí resaltado en rojo dous conceptos que non se corresponden na súa orden con o extracto. Fijadevos, a letra ao seu cargo aquí está no lugar posterior ao cheque a compensar. Se ordenamos por fecha valor aparece antes. Vale, pois unha vez que o extracto o temos ordenado por fecha valor, pois o único que temos que facer é pasalo ao noso modelo, cada un dos cargos, e automáticamente a folla vainos a facer xa todos os cálculos. Fijadevos que se eu, por exemplo, suprimo aquí un determinado cálculo, bueno, aquí devolve un error porque evidentemente hai un espacio en blanco que non recoñece, vale? Pero se eu fixera un cambio aquí e, por exemplo, considero que agora este ingreso en efectivo é por 3.000 euros, cando eu intro a isto, vaime facer automáticamente o recálculo. Aí está, vale? E vamos a volver á posición original. Evidentemente aquí están introducidos todos os datos que nos proporciona o enunciado. Ben, como comprobación, se está ben resolto, debe resultar que a suma do debe, unha vez feita a liquidación, ten que ser igual á suma do haber dos capitales polo haber. Vale. Ben, isto espero que vos resulte útil a hora de resolver os exercicios que se plantean no texto.